O deputado de Promoción Económica, Blas García, visitou esta mañá a parroquia boirense de Lampón para coñecer de primeira man o proxecto levado a cabo pola Comisión Parroquial de cara a ampliación dunha nave de usos múltiples. A actuación en cuestión recibiu unha achega do organismo provincial por un importe de aproximadamente uns 20.000 euros. Este é un exemplo claro que a Diputación está axudando e colaborando con todas as institucións, a base das subvencións, con todas as institucións e todos os organismos que así o solicitan, non? E esta obra, como dicía, é un claro exemplo. Non é unha cantidad importante dentro dos orzamentos que manexa a Diputación, 19.000 euros, non? Cando falamos de un orzamento de varios centos de millóns, pero sí seguro que é unha obra, e o dicía así o párroco, que é unha obra importante para a parroquia de Lampón. E nos queremos, ademais, e así nos lo traslada sempre o presidente da Diputación, Valentín González Formoso, sempre nos traslada que os diputados temos que estar ali tamén axudando e colaborando cas pequenas parroquias, cos pequenos núcleos, porque é a función, ademais, que temos encomendada como diputados e representantes públicos. Dende a entidade parroquial agradeceron o investimento da Deputación, que permitirá poder ampliar a nave actual e así desenvolver nela diferentes actividades para a parroquia. Este é o arranque pois dunha futura nave para obradoiros culturales, para actividades da parroquia e tamén pois para gardar as carrozas da cabalgata de Reis, que é unha cabalgata veciñal, é unha cabalgata parroquial e tamén pois para prestar outra utilidade para ben dos feligreses e para ben da parroquia. Na visita, Blas García estivo acompañado tamén do edil de urbanismo, Luis Ruiz, e do propio alcalde Xosé Ramón Romero, quen agradeceu tamén á Deputación o seu compromiso coa veciñanza de Boiro.